Premio Xerais é un referente no que é a literatura galega. É un encontro maravilloso, nun lugar maravilloso. Eu é a primeira vez que veño, estou moi, moi gratamente sorprendido de estar aquí. Realmente sinto-me moi, moi ben aquí, entre compañeiros de profesión, ainda que eu sea medio intruso, porque acabo de publicar agora a primeira novela. A ver, a literatura galega, eu creo que está pasando por un momento realmente bo. Eu creo que o único problema é que non poida ter o apoio necesario, que a nosa lingua non teña progresado máis na sociedade, que, en fin, quizá teria que chegar a moito máis lectores, e quizá moito máis galegos teñan que estar en mellor sintonía coa literatura galega. Pero eu creo que a producción literaria que hai ahora mesmo é moi, moi, moi interesante, entendo eu. Pinturas de pistos, ni rouco, ni dios, trombólico.